O Señor dos Anéis, a Irmandade do Anel. Prólogo dos Hobbits. Este libro trata principalmente dos Hobbits, e nas súas páxinas o lector descubrirá moito sobre o seu carácter e algo sobre a súa historia. Poderá atopar máis información na selección do Libro Vermello da Fronteira do Oeste, que xa se publicou co título de O Hobbit. Aquela historia extraeuse dos primeiros capítulos do Libro Vermello, escrito polo propio Bilbo, o primeiro hobbit que se fixo famoso en todo o mundo e que el titulou Unha viaxe de ida e volta, xa que trataba da súa viaxe ao leste e o seu regreso, unha aventura que máis tarde implicaría a todos os hobbits nos grandes sucesos desa idade aquí relatados. Sen embargo, habrá moitos que queiran saber máis deste extraordinario pobo, e quizáis outros non posúan o primeiro libro. Para eses lectores reuníronse aquí algunhas notas dos aspectos máis importantes da tradición dos hobbits, e lémbrase brevemente a primeira aventura. Os hobbits constitúen un pobo discreto, pero moi antigo, noutrora máis numeroso do que é hoxe en día. Aman a paz e a tranquilidade e o cultivo da boa terra. O seu hábitat preferido constituíao unha rexión ben organizada e ben cultivada. Non comprenden, nin comprendían, nin gostan de máquinas máis complicadas ca un fol de ferreiro, un muiño de auga ou un tear de man, anque eran hábiles coas ferramentas. Xa nos tempos antigos desconfiaban polo xeral da xente grande, como eles nos chaman, e agora evítannos con espanto, e cada vez resulta máis difícil atopalos. Teñen o oído agudo e a vista penetrante, e anque tenden a ser gordos e non corren innecesariamente, son de movimentos áxiles e lixeiros. Desde sempre posuíron a arte de desaparecer rapidamente e en silencio cando se achegaba xente grande coa que non desexaban atoparse. E esta arte desenvolverana ata que aos homes lles chegou a parecer máxica, pero en realidade os hobbits nunca estudiaron maxia de ningunha clase, e as súas desaparicións débense únicamente a unha habilidade profesional que a herdanza, a práctica e unha íntima amizade coa terra fixeron inimitable para as razas meirandes e máis torpes. Son xente miúda, máis pequenos cos ananos, e menos fortes e robustos, anque realmente non son moito máis baixos. A súa altura é variable e oscila entre 2 e 4 pés da nosa medida. Hoxe en día é raro que cheguen aos 3 pés, pois dice que minguaron, pero nos tempos antigos eran máis altos. De acordo co Libro Vermello, Bandobras-Duk, touro voador, fillo de Isengrim II, medía 4 pés e medio e era quen de montar a cabalo. En toda a historia dos hobbits só superaron 2 famosos personaxes da antigüidade, pero dese curioso asunto falase neste libro. No tocante aos hobbits da comarca dos que trata a nosa historia, eran un pobo feliz nos seus días de paz e prosperidade. Vestíanse de cores brillantes, con absoluta preferencia polo amarelo e o verde, pero rara vez usaban zapatos, xa que teñen unhas duras solas de coiro nos pés e por riba están cubertos dun pelo mesto e rizado, moi similar ao que teñen na cabeza, que normalmente é castaño. Por iso, o único oficio que se practicaba pouco entre eles era o de zapateiro. Pero tiñan dedos longos e mañosos e podían facer moitas outras cousas útiles e lindas. Tiñan unhas caras polo xeral máis bondadosas ca fermosas, anchas, de ollos brillantes, meixelas coloradas, con bocas dispostas á risa e a comer e a beber. E rían, comían e bebían a miúdo e de boa gana. Gustábanlles as bromas sinxelas en calquera momento, e 6 comidas ao día, cando podían dispor delas. Eran hospitalarios e encantábanlles as festas e os regalos, que ofrecían con xenerosidade e aceptaban con entusiasmo. É obvio que, a pesar dun afastamento posterior, os hobbits son parentes nosos, e resultan moito máis próximos a nós que os elfos ou mesmo que os ananos. Antano falaban as linguas dos homes, ao seu propio xeito, e gustábanlles e desgustábanlles as mesmas cousas que os homes. Pero xa non se pode descubrir cal é exactamente a relación que nos une a eles.
A orixe dos hobbits vén de moi atrás, dos tempos antigos, que agora están perdidos e esquecidos. Só os elfos conservan aínda algúns anais dese tempo desaparecido. Pero as súas crónicas refírense case por completo á súa propia historia, en que os homes aparecen raras veces e os hobbits non se mencionan en absoluto. Sen embargo, é evidente que os hobbits viviran tranquilamente na Terra Media durante moitos anos, e antes de que outros povos se decatasen da súa existencia. Como o mundo se ateigou despois de criaturas extrañas e incontables, esta xente pequena parecía de moi pouca importancia. Pero en tempos de Bilbo e do seu herdeiro Frodo, de socato fixéronse importantes e famosos, aínque non polo seu propio desexo, e perturbaron os consellos dos sabios e dos grandes. Aqueles tempos, a terceira idade da Terra Media, xa pasaron hai moito, e cambiou a disposición de todas as terras, pero as rexións en que vivían entón os hobbits, sen dúbida, eran as mesmas en que aínda moran, o noroeste do vello mundo, o leste do mar. Os hobbits do tempo de Bilbo non conservaban noticia ningunha da súa orixe. O desexo de coñecemento, deixando a un lado a tradición xenealóxica, estaba lonxe de ser algo común entre eles, pero nas familias máis antigas aínda quedaban algúns que estudiaran os seus propios libros, e que mesmo reunían información dos tempos antigos e das terras distantes sobre os elfos, os ananos e os homes. Os seus propios arquivos só comezaban despois do seu establecemento na comarca, e as súas lendas máis antigas apenas se remontaban máis que aos seus tempos errantes. Resulta, claro, non obstante, por esas lendas e pola proba que constitúen certas palabras e costumes peculiares seus, que, como moitos outros povos, os hobbits se desprazaran para o oeste nun pasado distante. Nas súas lendas máis antigas entrevíase un tempo en que habitaban nos vales superiores do Anduin, entre os lindeiros do gran bosque verde e as montañas bretemosas. Xa ninguén sabe con certeza porque máis tarde emprenderon a dura e perigosa travesía das montañas ata Eriador. Os seus propios relatos mencionan que os homes se propagaron por aquela terra, e que unha sombra caeu sobre o bosque, de xeito que o escureceu e chamouselle bosque escuro. Antes de atravesaren as montañas, os hobbits xa se dividiran en 3 estirpes algo diferentes entre sí: pepeludos, rexos e nidios. Os pepeludos eran de pel máis escura, máis pequenos e baixos, imberbes e non gastaban botas, dotados de mans e pés proporcionados e áxiles. Tiñan preferencia polas terras altas e as ladeiras dos outeiros. Os rexos eran máis anchos, de constitución robusta. Tiñan os pés e as mans máis grandes e preferían as chairas e as ribeiras dos ríos. Os nidios eran de pel e cabelo máis claros, e máis altos e esbeltos cos outros. Encantábanlles as árbores e os bosques. Nos tempos antigos, os pepeludos relacionáranse moito cos ananos e viviron moito tempo no sopé das montañas. Foron os primeiros en viaxar para o oeste e erraron por Eriador ata o cumio do vento, mentres os outros aínda vivían nas terras ermas. Constituían a variedade máis común e representativa dos hobbits, e a máis numerosa con diferencia. Eran os máis inclinados a instalarse nun único lugar, e os que mellor conservaron os seus hábitos ancestrais de vivir en túneles e buratos. Os rexos permaneceron moito tempo nas ribeiras do gran río Anduin, e receaban menos dos homes. Chegaron ao oeste despois dos pepeludos, e seguiron o curso do Altauga cara ao sur. Alí viviron moitos deles certo tempo entre Cabramala e as fronteiras de Bruna, antes de dirixírense de novo ao norte. Os nidios, os menos numerosos, proviñan dunha rama nórdica
Eran máis amigos dos elfos cos outros hobbits, e máis hábiles para as linguas e as cancións que para os traballos manuais. E desde sempre preferiran a caza á agricultura. Cruzaron as montañas que se alzan ao norte do Valfendido e baixaron o río Fontecinza. En Eriador non tardaron en mesturarse coas outras estirpes que os procederan, pero os seren máis destemidos e aventureiros era frecuente atopalos como xefes ou capitáns nos clans dos pepeludos ou dos rexos. Mesmo nos tempos de Bilbo aínda se podía notar o forte carácter nidio nas familias máis importantes como os Tuc e os señores de Gamoedo. Nas terras occidentais de Eriador, entre as montañas bretemosas e as montañas da Media Lúa, os hobbits atoparon os homes e os elfos. En realidade, aínda habitaban alí algúns dos Dúnedain, os reis dos homes que viñeran polo mar do lado oeste, pero estaban a extinguirse con rapidez e as terras do seu reino do norte estaban quedando abandonadas. Había terra de sobra para os que chegaban, e os hobbits non tardaron en establecerse en comunidades organizadas. Nos tempos de Bilbo, a maioría destas primitivas colonias desaparecera e esquecérase había moito, pero aínda perduraba unha das primeiras e máis sobranceira, aunque xa cun tamaño máis reducido. Situábase en Preve e na Fraga de Quete, que o rodeaba a unhas 40 millas ao leste da comarca. Sen dúbida, foi naqueles primeiros tempos cando os hobbits aprenderon o alfabeto e comezaron a escribir a maneira dos Dúnedain, que a súa vez aprenderan moito antes a arte dos elfos. E naqueles tempos tamén esqueceron todas as linguas que usaran antes, e desde entón falaron sempre a lingua común, o Estron, que era habitual en todas as terras dos reis, desde Arnor ata Gondor, e en todas as ribeiras do mar, desde Belfalas ata a Media Lúa. Sen embargo, conservaron algúns termos propios, así como os nomes dos meses e dos días, e unha morea de nomes propios do pasado. Por este tempo comezáronse a contar os anos, e as lendas dos hobbits convertéronse na súa historia. No ano 1601 da terceira idade, os irmáns Nidios, Marcho e Blanco, partiron de Preve, e tras obter permiso do alto rei de Fornost, cruzaron o par do río Baranduin, seguidos dun gran número de hobbits. Pasaron pola ponte dos arcos de pedra que se construíra nos tempos de poderío do Reino do Norte, e ocuparon toda a terra de alén, entre o río e as lombas distantes para habitala. Todo o que se lles pedía era que mantivesen a ponte grande e todas as outras pontes e camiños en bo estado, que axudasen aos mensaxeiros do rei e que recoñecesen a súa autoridade. Así comezou a era da comarca, pois o ano en que cruzaron o Brandiviño, como eles pasaron a chamarlle, converteuse no ano 1 da comarca. E todas as datas posteriores calculáronse a partir del. Os hobbits do oeste namoráronse de inmediato da súa nova terra, e ali quedaron. E non tardaron en saír, unha vez máis, da historia dos homes e dos elfos. Mentres houbo un rei, oficialmente eran os seus súbditos, pero en realidade gobernábanos os seus propios xefes, e non interviñan en absoluto nos asuntos do mundo exterior. Enviaron algúns arqueiros na axuda do rei á última batalla que tivo lugar en Fornost contra o señor mago de Angmar, ou iso afirmaron, aunque ningunha crónica dos homes o recolle. Pero naquela guerra disolveuse o Reino do Norte, e entón os hobbits erixíronse en donos da súa terra e elixiron un tain entre os seus propios xefes, que asumise a autoridade do rei desaparecido. Durante 1000 anos viviron ali, pouco preocupados por guerras, e despois da peste negra, no ano 37 da era da comarca, prosperaron e multiplicáronse ata o desastre do longo inverno e a gran fame que os seguiu. Entón,
pereceran moitos milleiros deles. Pero no tempo deste relato, os tempos de privación entre 1158 e 1160 xa pasaran había moito, e os hobbits acostumáranse de novo á abundancia. A terra era rica e xenerosa, e aunque levaba moito tempo inculta, cando se instalaron nela, antes fora ben cultivada e o rei tivera ali moitas granxas, trigais, viñedos e bosques. Este lugar ocupaba unha extensión dunhas 40 léguas desde as lombas distantes ata a ponte do Brandiviño, e unhas 50 desde os páramos do norte ata as brañas do sur. Os hobbits chamáronlle a comarca a aquela rexión, sometida á autoridade do seu tain, e cun modo de vida ben organizado. E naquele agradable recanto do mundo dedicáronse a vivir de xeito organizado e preocupábanse cada vez menos do mundo exterior, polo que se movían criaturas escuras, ata chegaren a pensar que a paz e a abundancia eran a norma na Terra Media, e o dereito de toda a xente sensata. Esqueceron ou ignoraron o pouco que algunha vez souberan dos Gardiáns, e as fatigas dos que fixeran posible a longa paz da comarca. De feito, estaban a ser protexidos, pero deixaron de lembralo. Nunca os hobbits de ningunha raza foron amantes da guerra, e nunca loitaron entre sí. Desde logo que nos tempos remotos moitas veces se viran obrigados a loitar para subsistir nun mundo difícil, pero nos tempos de Bilbo iso era xa unha historia moi antiga. A última batalla acontecida antes de que comezase este relato, e certamente a única librada dentro das fronteiras da comarca, era anterior á memoria dos vivos. Tratábase da Batalla dos Campos Verdes, no ano 1147 da era da comarca, onde Bandobra Stuck frustrou unha invasión de orcos. Ata o clima se fixo máis agradable, e os lobos que noutrora viñeran esfameados do norte, nos duros invernos brancos, agora só eran contos de vellas. Daquela, aunque na comarca aínda quedaban algunhas armas, usábanse sobre todo como trofeos penduradas nas chemineas e nas paredes, ou reunidas no Museo de Pedra Furada, a casa dos Mattom. Un obxecto calquera, para o cal os hobbits non tivesen un uso inmediato, pero do que non desexasen desfacerse, pasaba a chamarse Mattom. As súas vivendas tiñan tendencia a quedar ateigadas de Mattoms, e moitos dos regalos que pasaban de man en man eran deste tipo. Non obstante, a tranquilidade e a paz permitíranlle a este pobo continuar sendo extrañamente vigoroso. Chegada a ocasión, era difícil intimidalos ou matalos, e quizáis eran tan tremendamente afeccionados ás cousas boas porque, cando era necesario, podían pasar sen elas, e lograban sobrevivir ás dificultades e ás desgracias dos inimigos ou do clima, dun xeito que asombraba a aqueles que non os coñecían ben e non vían máis alá das súas barrigas e das súas caras repoludas. Aunque se resistían a pelexar e non mataban ningún ser vivo por deporte, eran valentes se os acurralaban, e en caso de necesidade aínda sabían manexar as armas. Disparaban ben co arco, pois tiñan vista aguda e boa puntería, e non só cos arcos e as frechas. Se un hobbit se agachaba a coller unha pedra, era mellor correr a ocultarse, como sabían moi ben todos os animais que zanfoneaban por ali. Nun principio, todos os hobbits vivían en buratos no chan, ou iso crían, e eran semellantes moradas onde seguían a sentirse máis a gusto. Pero co transcurso do tempo, víranse obrigados a adoptar outros tipos de vivenda. De feito, en tempos de Bilbo, só eran polo xeral os hobbits máis ricos e os máis pobres os que mantiñan ese vello costume na comarca. Os máis pobres continuaban a vivir en tobos da clase máis primitiva, en realidade meros buratos cunha fiestra ou ningunha, mentres que os hobbits acomodados seguían a construir versións máis luxosas das simples escavacións de antano.
pero non era doado atopar lugares axeitados para construir eses longos e ramificados túneles, ou smials, como lles chamaban eles. De xeito que, cando se propagaron máis, os hobbits comezaron a construir enriba do chan nas chairas e nas zonas baixas. De feito, ata nas rexións montañosas e nas vilas máis antigas, como Hobbiton ou Redobrada, ou na cidade principal da comarca, Pedra Furada nas lombas brancas. Xa había moitas casas de madeira, ladrillo ou pedra. Polo xeral, estas eran as preferidas polos moiñeiros, os ferreiros, os cordeiros, os carreteiros e outros oficios semellantes, pois incluso cando xa dispoñían de buratos onde vivir, os hobbits tiñan o antigo costume de construir alboios e talleres. Dicíase que o hábito de construir casas de campo e celeiros comezou entre os habitantes de Estrago, á beira do Brandiviño. Os hobbits daquela bisbarra, a Caderna Leste, eran bastante máis corpulentos e de pernas fortes, e usaban botas de nano cando había lama. Pero era ben sabido que a maior parte do seu sangue era rexo, como certamente amosaba a peluxe que a moitos lles medraba no queixo. Ningún pepeludo, nin nidio, tiña o mínimo rastro de barba. En realidade, a maioría da xente de Estrago e de Gamoedo, ao leste do río, que ocuparan máis tarde, chegara á comarca desde o distante sur, e aínda conservaban moitos nomes peculiares e termos extraños que non se atopaban en ningún outro sitio da comarca. É probable que a arte da construción, como moitas outras artes, proviñese dos Dúnedain, pero tamén é posible que os hobbits as aprendesen directamente dos elfos, os mestres dos homes na súa xuventude, pois os elfos da alta estirpe aínda non abandonaran a Terra Media. E daquela aínda habitaban nos distantes portos grises do oeste, e noutros lugares non lonxe da comarca. Nos outeiros das torres, alén das fronteiras occidentais, aínda se podían ver 3 torres élficas da idade inmemorial que brillaban ao luar ata moi ao lonxe. A máis alta era tamén a máis distante, e erguíase soa sobre un montículo verde. Os hobbits da Caderna Oeste dicían que desde o seu cumio se podía ver o mar, pero non se sabía de ninguén que a escalase nunca. De feito, eran poucos os hobbits que viran o mar ou que navegaran por el algunha vez, e aínda eran menos os que volveran para contalo. A maioría deles miraba con profunda desconfianza mesmo os ríos e as chalanas, e eran poucos os que sabían nadar. Co transcorrer do tempo, na comarca, cada vez falaban menos cos elfos, e acabaron colléndolles medo, e desconfiaban tamén dos que tiñan trato con eles. O mar converteuse nunha palabra que evocaba medo, nun símbolo da morte, e volvéronlles as costas aos outeiros do oeste. Pode que a arte da construción viñase dos elfos ou dos homes, pero os hobbits practicaban ao seu propio xeito. As torres non lles gustaban. Polo xeral, as súas casas eran longas, baixas e cómodas. En realidade, as máis antigas non eran senón imitacións de esmials, con tellado de erva seca ou palla, ou con erva, e con paredes algo cambadas. Pero, de calquera xeito, ese tipo de construción pertencía aos primeiros tempos da comarca, e desde entón os hobbits alterárona e mellorárona con procedementos aprendidos dos ananos ou descubertos por eles mesmos. A principal peculiaridade que se conservou da arquitectura hobbit foi a preferencia por facer as fiestras redondas e incluso as portas. Con frecuencia, as casas e os buratos dos hobbits da comarca eran grandes e habitábanos familias numerosas. Bilbo e Frodo Bolseiro eran un caso moi excepcional por seren solteiros, ademais de por moitas outras circunstancias, tales como a súa amizade cos elfos. Ás veces, como no caso dos Tuc, dos grandes esmials, ou os Brandigamo de Brandilar, moitas xeracións de parentes vivían xuntas, en relativa paz nunha ancestral mansión de moitos túneles.
En calquera caso, todos os hobbits eran gregarios e amosaban gran preocupación por coñecer todos os seus parentescos. Debuxaban longas e elaboradas árbores xenealóxicas con innumerables polas, pois no trato cos hobbits é importante lembrar quen é parente de quen e en que grao. Sería imposible incluir neste libro unha árbore xenealóxica que recollese sequera os membros máis importantes das familias máis importantes do tempo a que se refire esta historia. As árbores xenealóxicas que aparecen ao final do libro vermello da fronteira do oeste son un pequeno libro en si mesmas, e calquera agás os hobbits as atoparía insufriblemente aburridas. Os hobbits encantábanlles semellantes cousas, se eran exactas. Gustábanlles ter libros cheos de cousas que xa coñecían, expostas de forma clara e sen contradicións.